Ola, amigas e amigos. Na historia de hoxe, Carlos vaise presentar a un concurso de forzudos. Seguro que vai facer moito exercicio, porque para collermos forza hai que facer ximnasia. Así, 1, 2, 3, 1, 2, 3, arriba, abaixo, arriba, abaixo, arriba. Ola, Xela! Ola, Carlos. Dixéronme que te vas presentar a un concurso de forzudos. Sí, serei o home máis forte do mundo! Eu tamén me vou presentar a un concurso de forzudas, por iso fago exercicio. Vou ser a muller máis forte do mundo. Non fagas gimnasia, Xela. Para ser esa muller máis forte do mundo, come moitas salchichas. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. 6 irmáns máis un can. Os bolechas. Super gordo. Son moi ricas estas salchichas supermúsculos. As salchichas son moi boas para os músculos. Sabes que vou facer supermúsculos? Voume presentar a un concurso de forzudos. Serei Super Carlos, o home máis forte do mundo. E ti serás o segundo home máis forte do mundo. Temos que comer moitas salchichas para termos o corpo musculoso. Carlos, supermúsculos come salchichas. Sí, eu tamén. Para termos o corpo musculoso. Imos presentarnos a un concurso de forzudos. Eu serei o home máis forte do mundo e Supermúsculos o segundo home máis forte do mundo. Como te vas chamar, Carlos? Superman. Para, chispa! As salchichas non son para ti. Ti non te vas presentar a un concurso de forzudos. Voume chamar Super Carlos. Super Carlos. Sí, Super Carlos. Super Carlos vai ser o home máis forte do mundo e Supermúsculos o segundo. Carlos, déixame ver os teus bíceps. Onde há, Carlos? Cacho bíceps. Son tan grandes como a túa barriga. Para, tatá! Ti tampouco te vas presentar a un concurso de forzudos. Deixa as salchichas. Carlos, comeches unha bolsa de salchichas. Sí, para ser o home máis forte do mundo. Voume presentar a un concurso de forzudos. Vais a chamar Super Carlos. Non digades parvadas. As salchichas engordan, Carlos. Se queres ter un corpo musculoso, fai ximnasia. Ximnasia. Sí, ximnasia. Podo adestrarte eu. Sei moitos exercicios. Eu non fago ximnasia. Supermúsculos non fai ximnasia, mira que musculoso está. Pois é que comendo salchichas e serás o home coa barriga máis gorda do mundo. Vale, fago ximnasia. Super Carlos. Super Carlos. Super Carlos. Arriba, abaixo, arriba. Arriba, abaixo. Super Carlos. Arriba, abaixo. Super Carlos. 1, 2, 3. Super Carlos. 1, 2, 3. Super Carlos. 1, 2, 3. Super Carlos. Para, Pili, para. Ai, Pili, eu xa non fago máis ximnasia. Carlos, se queres ter un corpo musculoso, tens que facer ximnasia. A ximnasia non vale. Mírame, estou igual que antes. Carlos, para que se che noten os músculos, tens que facer ximnasia todos os días. Ai, va. Vou comer salchichas. Super Carlos. Supermúsculos. Cando coma todas estas salchichas, voume presentar ao concurso de forzudos. Xa verás como gano.
Serei o home máis forte do mundo. E ti serás o segundo home máis forte do mundo. Super Carlos e Supermúsculos. Super Carlos, Super Carlos, Super Carlos. Ei, fora, fora! Vos non ides a ningún concurso de forzudos, deixade as salchichas. Super Carlos, Super Carlos. Carlos, vas comer todas esas salchichas? Super Carlos. Sí, prefiro as salchichas. Son mellores que a gimnasia. Queres ver o musculoso que estou? E aínda non acabei. Cando coma todas estas xa verás. Super Carlos. Pois a ver, móstranos o teu corpo musculoso. Atención! Atención! Donas e cabaleiros, estimado público, van ver a Super Carlos, o home máis forte do mundo! Super Carlos, Super Carlos. Super Carlos! Super Carlos? Pois parece super gordo. Super gordo, super gordo, super gordo. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoita, amigos, témonos que presentar. Eu son Loli, eu son Pili, Sonia, Braulio. Carlos e tamén Tata.